Ben, boa tarde a todas e a todos. Principiamos o pleno correspondente ao mes de xuño. Punto número 1, aprobación das actas da sesión extraordinaria plenaria anterior de data 13/5 de 25 e 27/5 de 2025. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2, declaración institucional en relación coa rotonda Ledoño Rumbo. Procede a lectura. Declaración institucional municipal plataforma de afectados rotonda Ledoño Rumbo. Despois de escoitar e compartir as demandas dos veciños afectados pola supresión da rotonda existente na intersección da estrada AC 523 coa DP 3102, que é unha poboación de Ledoño con Rumbo, e tras as reunións mantidas cos catro partidos políticos que representan os veciños no Concello de Culleredo, solicitamos que no próximo pleno do Concello se lea unha declaración institucional instando a Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña para que manteñan, conserven e melloren a rotonda existente situada na intersección da estrada AC 523 coa DP 3102, rotonda Ledoño Rumbo. A construción desta glorieta supuxo un aumento das condicións de seguridade, ya que, ademais, permite acceder en mellores condicións a todas as direccións, diminuindo o grave risco de choques frontolaterais, evitou atropelos como os acontecidos durante os 5 anos anteriores á súa construción, coa conseguinte e fatídica morte da nosa veciña Aurora Bello Domínguez. Despois de 13 años de existencia desta glorieta, quedou demostrada a súa eficacia en termos de mobilidade e seguridade. É por iso que instamos ao Concello de Culleredo a que, en nome en representación dos veciños, solicite formalmente á Xunta de Galicia que anule a exixencia de eliminar a glorieta existente na intersección AC 523 coa AC 3102 dentro do Plan Especial de Dotacións para o Centro Docente en a Ribeira Sésamo. Solicita a Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña que melloren a glorieta existente ampliándoa e modificándoa coas características semellantes á da nova creación que dará acceso ao centro docente na Ribeira Sésamo, AC 523.km0900. Solicitar que, en aras de mellorar a seguridade viaria da contorna e garantir unha mobilidade accesible e segura para todos os usuarios, se incorpore unha solución técnica que permita atravesar a estrada AC 523 con seguridade. Entre ditas solucións podería considerarse un paso peonil sobre elevado, un paso semaforizado con botón de demanda ou cualquier outra actuación que cumpra coa normativa vixente en materia de trazado, seguridade viaria e deseño de infraestructuras. Esta medida é especialmente necesaria para conectar ambas marxes do núcleo de Ledoño, actualmente separadas por unha barreira física que afecta gravemente os desplazamentos a pé. Como declaración institucional, conta coa unanimidade de todos os grupos que conforman a Corporación Municipal do Concello de Culleredo, Alternativa dos Veciños, BNG, Partido Popular e Grupo do Partido Socialista. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Parte de control, dación de conta das resolucións de alcaldía e concellerías delegadas disponibles na plataforma. Punto número 4, moción do grupo BNG para impulsar o proxecto Centro Cultural Fábrica Cros. Ten a palabra, señor Sueciño. Moitas grazas, señor alcalde. Entendíamos que iba a dar vostede unha explicación para todo o público do motivo polo que se retiraba a proposta que estaba incluída inicialmente na orde do día acerca da Cros. Nos, desde o BNG, presentábamos esta proposta precisamente para ter unha alternativa que en realidade era o proxecto inicial que se aprobara en 2012 e que todo o mundo pode consultar con unha simulación infográfica que se fixo polo estudio Díaz y Díaz Arquitectos na página web en YouTube. Ben, vou pasar a dar a lectura entonces da proposta do BNG, que xa máis ou menos recolle un pouco o que acabo de explicar. A parcela e estrutura da fábrica Cros no Burgo foi unha cesión urbanística obrigatoria, dando cumprimento á lei do solo pola urbanización da contorna, onde agora hai moitos centos, senón miles de vivendas, e onde viven miles de persoas.
Tanto a poboación debe ser atendida debidamente e o barrio debe dispoñer de infraestructuras e de servicios públicos. Xa foi unha oportunidade perdida o non ter conseguido que o último colexio construído en Culleredo, o que hoxe é o Vila de Rutis, se tivese instalado en eses terreos. Porén, si foi un acerto a creación ali dun centro de día público e unha escola infantil tamén pública, en tempos do goberno bipartito na Xunta. Esa debería ser a tendencia a seguir. Se existe un proxecto, e só cabería melloralo, pero nunca rexeitalo, e dar por perdidos tanto os cartos públicos investidos no propio proxecto, 200.000 euros, en palabras súas, señor alcalde, outro día nunha reunión, como os varios millóns de euros investidos na primeira fase, consistente en saneamento e consolidación da estructura e parcela ocupada por ela, procedentes tanto de fondos europeos como da Xunta como do propio Concello. A estrutura da fábrica é unha das poucas mostras de arquitectura industrial galega de primeiros do século XX, o que lle dá unha relevancia non só local ou comarcal, senón incluso de dimensión galega. Calquera pode hoxe revisar a simulación do proxecto Centro Cultural Fábrica Cros, que desde 2012 nos ilustra gráficamente como quedaría o auditorio de case 400 prazas ou unha biblioteca e tamén as zonas destinadas a ocio, restauración e usos administrativos. O BNG non é a primeira vez que toma iniciativa para dar un novo impulso a este proxecto que precisa dun financiamento importante. Partimos de dúas premisas. A fábrica Cros ten, máis alá do espacio físico, unha componente de patrimonio emocional, sentido pola poboación da contorna, non só do Burgo, senón do Temple, da Barcala, de Vilaboa, do Seixal, e en xeral dos concellos de Oleiros e Cambre, pero tamén da comarca toda, tanto por ser unha icona visual para os transeúntes, como pola cantidade de xente que traballou ali en todos os anos da súa existencia, sendo o seu medio de vida e o centro das súas relacións sociais. E segundo, a realización do proxecto de infraestructura cultural e usos administrativos daría servizo debido á súa centralidade na contorna descrita hai un momento, a varios milleiros de persoas nunha zona na que conflúen os concellos de Culleredo, Oleiros e Cambre, en zonas dos nosos concellos veciños que non son das máis dotadas de infraestructuras e servizos. En base ás dúas premisas anteriores, a materialización das fases restantes dun proxecto que xa executou a primeira desas fases sería un beneficio para todos e unha manifestación da vocación metropolitana que debería presidir moitas máis iniciativas e que podría ser un fito neste desenvolvemento. Como empecé dicindo, non é a primeira vez que o BNG toma iniciativa para impulsar este proxecto. Xa en 2016, no marco de achegar propostas no proceso participativo para solicitar fondos EDUSI, fondos europeos, de desenvolvemento urbano sostenible, e que remataron coa concesión a Culleredo de 4 millóns de euros para o desenvolvemento urbano sostenible, o BNG propuso que, en paralelo a solicitude individual do Concello de Culleredo, se impulsara tamén un proceso de diálogo xunto cos concellos de Cambre e Oleiros para solicitar fondos EDUSI en conxunto, de forma que así se impulsase o proxecto cultural Fábrica Cros para un proxecto de ámbito supramunicipal, posto que as bases permitíano e mesmo o premiaban e incentivaban. Impulsaban aqueles proxectos que tiveran unha dimensión supramunicipal. Daquela idea non se recolleu polo goberno municipal, pero, desde logo, ao modo do deber do BNG, segue tendo toda a vixencia. Culleredo acaba de presentar unha solicitude dunha nova convocatoria de fondos europeos, segundo nos informou o alcalde hai pouco, e compre avaliar se se está a tempo de demandalos para este proxecto nesa convocatoria ou, alternativamente, poñer en marcha todo o necesario para concorrer, cando apareza a seguinte oportunidade, nun proceso de convocatorias deste tipo que acarecen a cada pouco. É por todo o anterior que propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Publicar o proxecto Centro Cultural Fábrica Cros na página web para poder ser consultado por toda a poboación. 2. Iniciar os contactos coas corporacións de Cambre e Oleiros para plasmar nun convenio os termos nos que se materializaría
a solicitude de fondos para financiar o proxecto Centro Cultural Fábrica Cros, o modo de compartir as instalacións en espazos e tempos e o reparto de cargas financeiras do seu mantemento unha vez posto en marcha, así como todos e cada un dos aspectos relativos a un uso compartido da infraestructura unha vez construída. E terceiro, bloquear calquera outro contacto para darlle un uso alternativo ao desenvolvemento do proxecto cultural e administrativo Fábrica Cros mencionado nesta moción. Esperamos que o encontren de interese e que o apoyen. Estamos a súa disposición para aclarar calquera dúda que puidéramos facer. Moitas grazas. Ben, algunha intervención? Sí? Perfecto. Vostede tamén? Alternativa dos veciños? Grazas, señor alcalde. O BNG debiu de haber falado previamente co Concello de Oleiros para coñecer a súa opinión ao respecto, antes de incluir na proposta mencionada, xa que no municipio de Oleiros existen 8 bibliotecas, 3 auditorios, hai un total de 148 edificios públicos e estás a construir neste momento un gran multiusos en Bastegueiro. Motivo polo que nos parece moi atrevido afirmar que as zonas dos concellos veciños non son das máis dotadas de infraestructuras e servizos. Se o Concello quere que as naves e terreos da Cros se modifiquen algún día, ademais de equipamentos municipais, pode considerar como exemplo a posibilidade de facer vivendas de aluguer público, creando un gran servizo para a veciñanza de Culleredo. Por outro lado, decir tamén que o Concello de Culleredo non ten plan xeral de urbanismo. Por outro lado, decir tamén que o Concello de Culleredo non ten plan xeral de urbanismo e, por tanto, non pode alterar as cesións urbanísticas de anteriores plans parciais que fixaban as cesións públicas para servizos sociais, culturais, deportivos. Desde a Alternativa dos Veciños non apoiaremos esta proposta do BNG, porque, como decía antes, nós estamos aquí para defender o interés xeral de Culleredo. Por tanto, consideramos máis axeitado, para o interese xeral, seguir promovendo a aprobación definitiva do PEXón, lexos de seguir facendo modificacións parciais. Así mesmo, con un plan aprobado, se podría plantexar, por exemplo, a posibilidade de facer vivenda pública de aluguer nos terreos mencionados. Grazas. Moitas gracias. Izaskun. Gracias. Desde el Grupo Municipal Popular compartimos parte del diagnóstico que hace el Bloque Nacionalista Galego sobre la situación del entorno de la Cros y la necesidad de dotar al centro urbano de Culleredo de equipamientos y servicios públicos de calidad. Evidentemente, la parcela de la antigua fábrica es un espacio estratégico que no puede seguir en estado de abandono, eso es indiscutible. Ahora bien, eso no significa que tengamos que asumir sin más un proyecto pensado hace más de una década, con elementos que pueden estar obsoletos o que simplemente ya no responden a las prioridades actuales del municipio. Un proyecto cuestionable también económicamente para los tiempos actuales que corren. Nuestro grupo está trabajando desde hace meses en una propuesta alternativa para esa zona, una propuesta con visión de futuro, pensada para responder de verdad a las necesidades de los vecinos y que sea viable técnica y económicamente. Nuestro grupo mantendrá una posición responsable y coherente, ni cheques en blanco, como hace el PSOE, ni proyectos fallidos del pasado, como propone el bloque. Apostamos por una propuesta realista, con planificación, participativa y con beneficios claros para Culleredo y sus vecinos. Gracias. Voceira do Partido Socialista. Gracias, alcalde. O Goberno Municipal de Culleredo quere manifestar ante a moción presentada polo BNG que o Concello de Culleredo traballa na posta en valor da fábrica Cros a través dun proxecto realista, sostible e transformador promovido pola Fundación CETIN, Centro Tecnolóxico de Referencia Europea, cun enfoque de economía circular, retención de talento e innovación científica, totalmente aliñado coas prioridades europeas, estatais e autonómicas. Este proxecto conta con apoio público e permitirá rehabilitar o espazo sen que o Concello teña que asumir o custo da obra, estimado en varios millóns de euros que asumirá íntegramente a Fundación. A cesión é de carácter demanial, limitada no tempo, perfectamente regulada e garante que a titularidade das naves e do solo siga sendo 100% municipal. Non se perde nin o control público nin o valor patrimonial do espazo. Polo contrario, recupérase, actívanse os usos e créanse oportunidades. O proxecto que defende o BNG, redactado hai máis de 2 décadas, pois mire, xa tiña un orzamento no ano 2008 exactamente da suma de 9.938.100 euros, o que implica que actualmente o investimento sería de aproximadamente 14 a 16 millóns de euros,
algo que é totalmente inasumible para as arcas municipais con medios propios. Ademais, deseña un auditorio de 350 prazas por debaixo do mínimo normativo actual, que son 500, e non contempla espazos adaptados a usos culturais contemporáneos. O propio equipo redactor do proxecto, co que xa nos reunimos, manifestou que este proxecto antigo non cumpre co Código Técnico de Edificación e debería ser revisado íntegramente para adecuarse á normativa actual. Existen alternativas para crear un auditorio noutras parcelas municipais, máis económicas, funcionais e viables, sin comprometer a estabilidade financeira do Concello. O proxecto do CETIN aposta polo desenvolvemento científico desde Galicia, pola atracción e consolidación de talento e pola xeración de centos de postos de traballo cualificados. Esta iniciativa encaixa coas propias liñas programáticas do BNG e co Plan Galicia 2030, pero é rexeitada agora por motivos exclusivamente partidistas. Na recente xuntanza coa Federación de Asociacións Veciñais de Culleredo, todas as entidades presentes, agás unha, expresáronnos o seu apoio ao proxecto de CETIN e demandaron unha solución definitiva para a fábrica da Cros, logo de máis de 40 anos de abandono. Foi unha mostra clara de que a veciñanza quere futuro, non nostalxia. A moción que presenta o BNG ten un carácter claramente excluinte, ou se asume o seu proxecto antigo na súa totalidade ou non cabe ningunha outra alternativa. Se a moción se presentase como unha proposta aberta que admitise compatibilidade cos usos que promove o proxecto do CETIN ou como unha opción a estudar dentro dun marco dun plan integral, este Goberno podería valorará favorablemente. Pero o que se nos propón é unha imposición que exclúe calquera outra iniciativa, mesmo aquelas que xa teñen financiamento comprometido, viabilidade técnica e apoio social. Unha moción así pecha portas, frea oportunidades e impide que Culleredo avance. Ademais, existen outras ideas en riba da mesa, como a que formula a alternativa dos veciños, e seguramente outras que virán. Esta moción, tal e como está formulada, tamén lles pecha a porta. A nosa aposta é clara, non excluímos, sumamos. O proxecto do CETIN inclúe zonas de uso público como espazos para eventos, salas polivalentes e un centro de coworking para o tecido empresarial do Concello da provincia, promovendo a economía circular. Curiosamente, recolle moitas das demandas que os propios veciños nos trasladaron no seu momento. As oportunidades non adoitan chamar dúas veces á porta. Esta, sí. O Concello non pode permitirse rexeitala. É un centro de investigación punteiro en economía circular, con apoio institucional e financiamento asegurado, pode situar a Culleredo no mapa de Europa e do mundo, igual que outros municipios o fixeron coa colaboración científica durante a pandemia. Se renunciamos agora, probablemente non volveremos ter unha iniciativa con esta capacidade de transformación. O Goberno Municipal de Culleredo entende que todas as ideas son benvidas, pero só algunhas son viables. O proxecto do CETIN non substitúe a cultura, senón que a complementa co coñecemento, coa ciencia e coa innovación, dándolle sentido e vida a un espazo abandonado durante décadas. Por todo isto, o Concello reitera o seu compromiso co aproveitamento público, intelixente e ambicioso da fábrica Cros e lamenta que se tente frear o futuro por intereses de curto recorrido. Por iso, o noso voto non pode ser outro que en contra, porque non podemos permitir que se bloqueen as alternativas de futuro do noso Concello, especialmente nun momento no que temos diante un proxecto real, sostible e transformador. Moitas gracias. Ben, alguna intervención máis? Señor Chouciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Non sei se isto era a crónica dunha morte anunciada. Está claro que teñen vostedes predeterminado como é o que queren facer ali, queren agasallarlle os mellores terrenos patrimonio municipal a unha fundación privada e agora pois adaptan o discurso á idea preconcebida. Aquí, pois, diante da proposta do BNG, que queremos dicilo sin ningún tipo de duda, estamos falando dun proxecto seu, e que nos fala de 40 anos de abandono. Que 40 anos son eses? Quen gobernou eses 40 anos? É dicir, a infraestructura dali leva 40 anos de abandono, a Cros. Quen gobernou todos eses anos, señor Marta Iglesias? Unha parte moi importante deles estaba usted no goberno. Por tanto,
Estaba vostede reconhecendo implícitamente que, efectivamente, fixéronse con patrimonio e non saben que facer con el. O BNG se sabe que facer con el. Mire, está dicindo que é unha iniciativa de curto recorrido a nosa. Mire, os concellos de BNG caracterízanse e son recoñecidos por impulsar as infraestructuras culturais e os servizos tamén, e as infraestructuras de todo tipo. E esta proposta vai na liña dos concellos da BNG que apostan por ese tipo de infraestructuras. Por tanto, non entendemos o curto recorrido. Claro, curto recorrido na trayectoria que vostedes queren, que é regalarlo a unha fundación privada. Unha fundación privada, eu non pretendía aquí falar do proxecto do CETIM, pero xa que me sacan o tema, unha fundación privada que ten un volumen de facturación de 6 millóns de euros anuais no ano 2022. Los outros non sabemos porque non están na súa página web. E hai que decirlo tamén, nin os seus estatutos tampouco. É dicir, queremos entregarlle a unha fundación opaca, hai que decirlo así. Se un pon CETIM / transparencia, poden ustedes quitar o móvil e facelo, poñan nun navegador, verán que aí non hai nada. Unha fundación privada que ten obligación, pola lei de fundacións, de ter as súas contas e os seus estatutos na súa página web, e por si fora pouco a lei de fundacións, pola lei de transparencia, posto que recibe fondos públicos, presume deso, de recibir moitos fondos públicos. E resulta que non hai ningún solo dato. Home, eu creo que deberíamos ter máis cuidado, verdad? Permítame, isto é ofrecer unha chanza, vale? Vostedes saben que houve un estafador histórico que vendió a Torre Eiffel 2 veces. En serio, Tamén invito-os a buscar no móvil. Estafador que vendió a Torre Eiffel. Home, non estou dicindo que ninguén vai a estafar nada, pero, home, nos tempos que corren, verdad? Incluso podemos decir, pois coa actualidade do seu partido, o señor Martí Iglesias, deberían andarse con cuidado, verdad? Con todas estas cousas, e ver que as cousas hai que facelas ben. Pero todo isto só dixemos cando se discutiu ano pasado, dixémoslo en todos os debates previos que tuvemos sobre este tema, porque iba a vir a pleno hoxe, e explicámoslo unha tras outra vez. Aquelo dice que se pode utilizar a proposta alternativa para facer vivendas. Pero vamos a ver, señora Marta Iglesias, se estamos cedendo todo, aínda que só utiliza a mitad da edificabilidade da que dispón a solar, cedemoslo todo. É máis, que son 3 fases, e desde que faga a primeira, xa estamos empantanados. É dicir, ese proxecto non hai por onde pillalo. Por non decir que as cifras son como son, verdad? Ustedes inflan o que nos dan, minguan o valor do que lle damos, e sale a pré, non teñen que poñer un peso. Que casualidade. Manexando cifras de millóns de euros, que non saia un peso a favor nin de un nin do outro, e que quedamos a pré. Ustedes imagínanse esas operacións que se fan a veces con xente que ten un terreno, un solar, non? Oiga, pois mira, dasme un par de apartamentos e eu doucho solar e tal. Bueno, pois que resulta que non saia un peso nin a favor nin en contra da permuta. É raro, verdad? Estamos falando dun solar que ten un valor impresionante, non? Entonces, isto con respecto, señora Marta Iglesias. Di usted que isto encaixa perfectamente na estrategia de impulso a investigación do BNG. Mire, o BNG nunca propón, e nunca o fará, cargarlle ás administracións locais a investigación, como fai o PP na Xunta, e como parece que vostedes tamén pretenden facer. É dicir, é inconcebible, vale, que aquí se asa moitísimas cuestións que non se fan por non ser competencia municipal, a pesar de todas as que si nos carga a Xunta, verdad? Pero resulta que en esta non hai nin problema, non pasa nada. Resulta que nin os ministerios do Estado, nin a Xunta de Galicia impulsan a investigación, pero vai a impulsar un concello de 30.000 habitantes. Vaya, que casualidade. Mire, os cartos, os fondos públicos municipais son para as súas competencias, para que se me entenda, para facer alcantarillas, para facer as traídas da auga, para poñer o alumbrado público, pero non para a investigación. A investigación é un ben moi loable,
pero non é competencia municipal. Alguén entendería que colléramos agora 600.000 euros que hai no orzamento para facer alcantarillados en varias parroquias e lle déramos a unha fundación para que investigue. Alguén entendería? Eu creo que non entendería ninguén. Por tanto, reconduzo a cuestión para falar do proxecto do BNG, que non é en absoluto excluinte, é que se está agarrando a un proxecto que costou os seus cartos, que costou 200.000 euros, en palabras do alcalde, do ano 2012, que invertiu millóns de euros en sanear a estrutura e a parcela que ocupa. Mire, vou seguir replicando agora a portavoz do Partido Popular, a señora García Brostizo. Mire, di que o proxecto é cuestionable. Bueno, cuestionable pódese actualizar, verdad? Tamén do dixo a señora Marta Iglesias, que estaría, digamos, revisable, que non estarían os precios, que podería non estar adecuado á nova lei de edificación. Bueno, onde se viu que non se pode adaptar? Non sei cal é o problema. Alguén tiraría un proxecto que tuvera para levantar unha casa redactado, imagínate, non? Pois que redactaron un proxecto, resulta que ten un fillo que estuvo traballando fora desde o ano 2012, ven de volta, non, vamos tirar co proxecto, pois non vale, non, adaptámoslo, e pois pódese facer o proxecto que estaba redactado en 2012, verdad? Pero é que, ao PP en particular, hai que decir, cando o Álvaro Cunqueiro, o Hospital Álvaro Cunqueiro, ten unha desviación de 400 millóns de euros, era un proxecto realista. Porque di que os proxectos do Partido Popular son realistas, home. Carai, verdad? Como para sacar peito con esas cuestións. E respecto da alternativa dos veciños, por dedicar un par de líneas tamén, porque tamén fiz unha intervención, mire, decía que deberíamos ter falado co Concello de Oleiros. Mire, quen está legitimado para falar co Concello de Oleiros é o noso alcalde. Nos guste máis ou nos guste menos que o señor Riobós é o alcalde. Pero é que o é. Dixeron os veciños que o tiña que ser. Entonces, precisamente, o que di aquí é que se inicien conversacións cos concellos por quen está legitimado. Oiga, eu son un concelleiro máis da corporación que non teño entre as miñas competencias iniciar un diálogo entre concellos. Estaría exercendo unha responsabilidade que non me corresponde. Por tanto, non se entende isto que nos ven dicir. Mire, houbo moita xente da parroquia de Nós que nos felicitou por esta proposta, porque nos dixeron que efectivamente a parroquia de Nós, a pesar do que se reconoce, vale, das infraestructuras culturais e de calquer outro tipo de oleiros, pois que a parroquia de Nós non é das que van á vanguarda. Por tanto, o que estamos facendo aquí é facer unha proposta de que efectivamente teríamos unha infraestructura que dera servicio a zonas pois que teñen as súas carencias, que tampouco pasa nada, sempre pasa, é difícil seguir un orden no que todo este equilibrado, verdad? Bueno, houve un crecemento moi importante nos últimos anos de toda a contorna da que describimos hai un momento. Vivenda pública. Mire que lle di a señora Marta Iglesias, está totalmente de acordo. A señora Marta Iglesias di que lle parece ben o que lle propoñen. O que non lle di é que se fai o cetín, o que se fai entregar a parcela inteira. Entonces, para fazer a parcela pública, non sei, teremos que recomprarlle dereitos. Porque estamos entregando a parcela toda, con toda a edificabilidade. Explicámoslo antes. Quero pechar con unha defensa da nosa proposta. É unha proposta para dotar Culleredo dunha infraestructura da que carece. Culleredo ten unha configuración territorial na que o 80% da población vive na franxa costeira da Ría do Burgo, da Ría. É dicir, entre Fonteculler, entre a Ponte Pasase, para que se me entenda, e a ponte medieval da Ría do Burgo, xunta a iglesia. Eso fai que estemos falando dun volumen de xente de unhas 20.000 personas, ou máis. Unha infraestructura como a que estamos falando, que calquera pode consultar, insisto unha vez máis, se se busca Centro Cultural Fábrica Cros en YouTube,
verás un vídeo, unha simulación, en donde aquelo levaba un auditorio, unha biblioteca, servicios públicos, que habría que actualizalo e acomodar as leis. Ben, pois facémolo tamén, non pasa nada. Que vai levar moitos cartos facelo? Sí, somos conscientes, é que redactamos nós aquí. Por eso mismo, a proposta é elevar o ámbito e proporcionar servicio a un volumen de población maior e buscar o acomodo nun financiamento de fondos, tanto europeos como de outras administracións, que priman, incentivan, impulsan a obtención de fondos por proxectos de interese supramunicipal. E este é de libro. Seríamos un exemplo a poñer en todas as guías de petición de fondos no futuro. Por tanto, bueno, a pesar de todo o que lle dixeron, propoñémosles desde o BNG que reconsideren o sentido do seu voto e apoyen esta proposta. Nada máis. Moitas grazas. Gracias, señor Chociño, por a súa exposición. Eu creo que o positivo de todo é que, polo menos, dende os diferentes grupos que estamos na corporación, pois hai diferentes propostas e, bueno, pois ao final vai a ser o pleno que decida cal é a que vai salir adiante, porque non é un tema de competencia do goberno, sino de decisión entre todos os componentes da corporación municipal. Simplemente un matiz, o proxecto é do 2004, non é do 2012. O proxecto se presentou no 2004 e, como decía a concelleira, con un orzamento que se remite ao Ministerio no 2006, donde se sumaban 9.900.000 euros e co reaxuste que nos decían os propios arquitectos, neste momento estarían entre os 14 e os 16 millóns. Pero, insisto, non é a miña intención, ni moito menos, polemizar sobre este tema, porque, insisto, calquera coste o que coste, ou veñan de onde veñan os fondos, calquera proposta definitiva que poida vir a este pleno, vai a depender do voto de cada un dos que estamos aquí, tanto a que poida traer alternativa, como o noso grupo, como o BNG, como o propio Partido Popular. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta do BNG? Votos en contra? Abstencións? Pois queda rexeitada a moción do BNG, cos votos en contra de Alternativa dos Veciños e Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular e os votos favorables do BNG. Seguinte punto. Bueno, hai unha moción urxente. Non sei se poderíamos, para ter máis tempo a poderla debatir, vamos a ter que ter un pleno extraordinario, probablemente nunha semana ou dúas, ou se quere vostede plantexala aquí. Digo porque como urxente non vemos que sexa urxente e a excepcionalidade das mocións urxentes pois teñen un matiz, pero bueno, deixamos na súa elección e o sometemos a votación. A metemos como urxente? Se pode votar, sí. Vale. Bueno, si pode justificar, non? Sí, adelante. Traemos esta moción porque consideramos que é de interese de todos, sendo unha proposta de carácter supramunicipal e que creemos que sería interesante someter a debate e agardamos contar co apoio para poder levála a cabo neste pleno. Grazas. Pois nada, a moción é moción do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños para a conexión da vía Ártabra coa AP9. Entón, votamos a urxencia, votos a favor da urxencia. Votos en contra, abstencións. Digamos, é unha moción que xa foi debatida na propia Diputación Provincial. Sí, vale. Pois adiante. Grazas, e grazas polos votos. Non llega, non? Ten que ser maioría absoluta. Vale. Bueno, pois Pois daquela temos que deixala. Somos. ¿Quién votó a favor? PP y Alternativa, solo. No, nosotros tamén, sí. No, nosotros non tenemos ningún problema. No vi las manos. Sí. Me parecía, pensé que no votaréis vosotros. Vale, pois proceda. Grazas polos votos a favor. De todas formas, se me permiten, na vindeira xunta de voceiros sí que podemos abordar estes temas para enfocalos ben, como se fixéramos na anterior legislatura. Adiante. Na anterior legislatura acordáramos
que as mocións urxentes que tiñen que ser por causas moi justificadas e por plazos que se venceran. Por exemplo, vostede presentou unha o mes pasado, bueno, pois ten a súa lógica, o tema da intervención. Si no tempo, todavía hai tempo e no seguinte pleno encaixaría poder atraer, porque está presentada fora de plazo, pois é o que nos referimos, nada máis. Comentaba yo precisamente porque nos acabamos de absternos, porque non entendemos e non se acaba de justificar a urxencia. E máis, efectivamente, como acaba de dicir vostede, esta proposta debatióse na Diputación, se non me equivoco, usted poderá correxirme, a señora Izaskun tamén, porque estaban ali, con anterioridade a Xunta de Voceiros, que é cando temos que ter presentadas as propostas os grupos políticos. Por tanto, non sei por que non se presentou antes da Xunta de Voceiros para poder debatila. E non vemos cal é o motivo da urxencia para este mes e non para o seguinte. Bueno, nós simplemente o que queremos manifestar é que na vindeira Xunta de Voceiros pois cheguemos a un acordo todos do modo no que presentamos este tipo de mocións urxentes. Desde nuestro grupo entendimos que a lo mejor por ser la primera vez que estaba nuestro compañero de alternativa, que no sabía ese como pacto tácito de no presentar las mociones y la dimos por bueno, pues, o sea, porque tampoco nos supone ningún problema el debatirla en este pleno. O sea, no... Vale, procedemos. Grazas. A comarca da Coruña, tal e como denunciamos constantemente, presenta un importante déficit de infraestructuras viarias, así como de medios de transporte públicos axustados ás necesidades reais de mobilidade de ciudadanía e empresas. Entre outras actuacións pendentes que melloraría notablemente o tráfico, a máis transversal é a vía Ártabra, a gran circunvalación da comarca coruñesa que dará servizo a concellos e polígonos industriais de Cambre, Bergondo, Sado, Oleiros, Culleredo, Arteixo e a Coruña, creando conexións directas coa AP9, a A6 e outras vías principais. A vía Ártabra permitirá tamén aliviar o tráfico de forma xeral na rede viaria metropolitana, descongestionando especialmente a Costa da Tapia en Cambre, a estrada da Costa de Sada e Oleiros e a ponte da Pasaxe. A primeira fase da vía Ártabra, desde o porto de Lorbé ata a AP9, sería xa neste momento unha realidade de non ser polo anterior goberno de Cambre que atopou un superturfuxo legal para que a xustiza paralizase a obra. Pasados a máis de 4 anos desa sentenza judicial, non se entende que a Xunta de Galicia continúe sen reiniciar os trámites para retomar a obra. Non ten sentido frear durante máis tempo unha infraestructura supramunicipal clave para o progreso da comarca da Coruña no seu conxunto. Mais se cabe co grave problema de mobilidade existente na área metropolitana máis importante de Galicia. Polo exposto, o Grupo Municipal de Alternativas Veciños solicita ao Pleno os seguintes acordos. Punto 1. Reclamar á Xunta de Galicia a realización con urxencia de todos os trámites necesarios de forma correcta para a contratación da obra da vía Ártabra entre Iñás e a Gándara para a súa conexión coa AP9. Punto 2. Reclamar á Xunta de Galicia a iniciar a redacción do proxecto para continuar a vía Ártabra ata a A6 unha vez se aprobe o proxecto de conexión coa AP9. E punto 3. Dar traslado ao presente acordo á Consellería de Infraestructuras e aos concellos da área metropolitana da Coruña. Grazas. Veña, abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Señor Chouciño. Moitas grazas, alcaldes. Pola nosa parte, volver a decir que non aprobamos ou non votamos a favor, estivémonos na urxencia polos motivos explicados hai momento. Non entendemos cal é a urxencia para isto, porque non se presentou en forma. Bueno, serei moi breve. Vamos a ver. Isto ten un longo recorrido histórico. A decisión sobre si a vía Ártabra tiña que transcorrer pola Gándara ou si tiña que ir conectar a autoestrada nos 4 camiños. Ben, aquí ven un texto que zigzaguea nesta cuestión. Por que é moi trascendente que se enlace pola Gándara ou por 4 camiños? Porque polos 4 camiños hai un tramo moito máis curto hasta a 6, é dicir, hasta a autovía gratuita. É dicir, que se nos limitamos a enganchar a vía Ártabra ca autoestrada de pago, polo menos mentras siga sendo, pois simplemente estará canalizando o tráfico cara a unha vía de pago. Por tanto, a opción do BNG foi sempre que se levara non só hasta a autoestrada, senón tamén hasta a autovía AP9, perdón, hasta a autovía A6. Por tanto, vostedes volven aquí a decir que ten que ir pola Gándara
para a súa conexión coa P9. E non só eso, sino que no punto segundo din reclamar a iniciación do proxecto para concluir a vía ata a 6, ben é certo que o mencionan, pero din unha vez que se aprobe o proxecto de conexión coa P9. É dicir, que volvemos a xogar co tema de, a ver, que non fagan hasta a P9 e despois a Dios dirá. E xa sabemos que esas cousas, pois mire, se isto leva 4 anos desde a sentencia, imagínate como vai ser despois. Por tanto, de ninguna forma podemos aprobar isto, non só non aprobalo, sino que estamos en contra de esta alternativa que defende o seu partido. Por tanto, votaremos en contra desta proposta. Moitas grazas. Non tenéis intervención? Vale, perfecto. Nos vamos a ser coherentes co voto na Diputación Provincial. Xa manifestamos que o que se consideraba pois era que o plan viario comarcal pois estaba un tanto obsoleto, éramos partidarios de que se revisara tanto polo Estado como pola propia Xunta de Galicia, e o que estábamos era a que os concellos da comarca pois poidéramos manter unha xuntanza e poñer o cronograma a cero e coa propia Xunta de Galicia, incluso co propio Ministerio. E, bueno, non temos... Tal vez as conclusións ás que chega o BNG son as que están máis próximas á nosa forma de pensar no que atinxe a conexión coa P9. Preferíamos que fora e que pinchara nunha vía pública, pero nos vamos a abster neste punto por coherencia co voto que manifestamos na propia Diputación Provincial. Procedemos á votación, se lle parece. Sí. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Pois pasamos a rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Sí. Vale, pois ordenen vostedes, empeza vostede por alternativa, despois BNG e Partido Popular, e ordenen vostedes as intervencións. Adiante. Grazas, señor alcalde. Este sería un rogo. A proposta do debate suscitado anteriormente, do debate suscitado anteriormente, queremos aproveitar a ocasión para insistir en que pasan os meses e seguimos sin ter noticias do Pexón. Rogamos que se retome a tramitación canto antes, a que pasa o tempo e cada vez parece máis improbable poder sacar adiante neste mandato. Necesitamos un plan xa, vamos. Ben, atendemos algunha cuestión máis? Atendemos o seu rogo e decirle que dende urbanismo, pois nestes días precisamente pois estiveron xa traballando para tratar de cumprir os plazos que se acordaron aquí. BNG. Gracias, señor alcalde. Hai 2 meses xa dunha presunta agresión machista onde o equipo de goberno se comprometeu a invitarnos aos diferentes grupos a unha xuntanza para buscar solución. Non fomos convocados a tal efecto e queríamos saber que pasa, porque se dilata tanto os tempos nun tema que é de calado. Grazas. Bueno, se comentó en el pleno anterior que hubo una reunión con una de las personas afectadas, la víctima en este caso, entrecomillado, lo decimos siempre, en la que ella planteó desde su decisión, y tiene todo el derecho, que no quería tomar ningún tipo de medida ni de represión el concello. Lo que sí, ante esa actitud, si realmente fue así, que es algo que lógicamente ambas partes defenderán lo suyo, dio traslado por parte de Participación Ciudadana a todo el tejido asociativo del reglamento que hay y de las normas que hay que cumplir. El Ayuntamiento, podemos tener una reunión los partidos políticos, hablar de este tema y ver si podemos articular en este sentido lo que queramos. No tengo ningún inconveniente, pero cuando la parte afectada no quiere darle continuidad y quiere dejarlo ahí, entiendo que el equipo de gobierno de oficio en este caso no puede actuar, en este caso. A parte afectada é o Concello tamén. É dicir, produciuse unha instalación propia do Concello. Ten que actuar de oficio, ademais. E, ademais, se descarga todo o proceso na suposta víctima, se eu fago unha agresión e toda a acción que fai aquele encargado de velar pola xustiza é enviar unha comunicación aos meus veciños dicindo que agredir é malo, eu non teño por que me sentir concernido. É dicir, a suposta agresión hai que tratala como tal, falando co suposto agresor,
pareceme correcto que se fale coa víctima, pero volvemos focalizar sempre o proceso de machismo sobre a muller. E aquí hai unha cousa clara: o Concello é tan afectado como a interpelada, baixo o meu criterio. É dicir, porque quen dá autorización ao uso desas instalacións a unha persoa é o Concello, son instalacións do Concello, e quen decide dar continuidade a ese uso é o Concello. Non estou en contra de que se lle dé continuidade, pero previa a unha investigación. E, ademais, no pleno anterior, aquí se volveu a comentar que sí, que habería esa xuntanza e que se nos invitaría aos diferentes partidos para estar presentes. Moitas gracias. Gracias. Alguna cuestión máis? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal do BNG queríamos facerlle un rogo. Hoxe hai, bueno, nunha dos puntos da orde do día hai unha dazón de conta das resolucións. Voume estender un minuto. As resolucións, veñen distintas resolucións, e unha delas pois fala dun recoñecemento, levantar o reparo e poder pagar unhas facturas. Isto vense dando no Concello e o reparo o levanta o alcalde sempre e páganse as facturas, non? Pero, bueno, este grupo municipal, pois, sonoulle así un pouco extraño, teño aquí 46.700 e pico euros, vamos chamarlle na marca Riobó. Os veciños e as veciñas do Concello de Culleredo pagan a marca Riobó. É dicir, estas facturas son de publicidade. Microespacio na cadena SER. Microespacio en Radio Voz. Anuncio na Voz de Galicia. Logo págase a unha empresa que leva actividades do Concello nas redes sociais nas que calquer veciño que escribe algo ou que pregunta e di: mire, que este goberno non está facendo nada. Dinlle: non, é que isto é a marca Riobó. Vamos borrar o comentario. Esta é a empresa, isto é o que levanta o alcalde, os reparos de algo que el é unha marca, porque do Concello non fala absolutamente nada. Fai un momento que acaban de falar, claro, con luz e taquígrafos. Este Concello leva 40 anos abandonado e as súas instalacións. E o señor Riobó, pois fai, dame xa un sallo, colle e di: pois vamos pagar e levantar o reparo de tantas facturas. 47.000 euros que serían ben empregados pois en alcantarillado, en arranxar cousas que están sen facer. Pregámoslle e facémoslle o rogo de que, por favor, este tipo de actitudes pois non as teña e que gasten os cartos no que teñen que gastar. E se vostede quere facer a marca Riobó, que a pague vostede e non as veciñas e os veciños de Culleredo. Grazas. Gracias por seu rogo. Alguna cuestión máis? Ben, o primeiro é, non sei se, sendo un rogo da compañeira, se hai alguén que quere decir algo ao respecto, se non lle sorprende, ou se só lle sorprende ao Grupo Municipal de Culleredo de que se gasten 45.000 euros en propaganda. 47.000. Moitas grazas, Bea. Ben, pero como ves o que non, pois continuamos. Mire, tamén falando das resolucións de alcaldía, de expedientes conclusos, que veñen a pleno, queremoslle falar de tres. E queremoslle facer un rogo acerca desas tres. Son as resolucións, digo a modiño para que despois conste na acta, 1111, 1114 e 1115. A resolución 1111, pola que se acorda devolver a empresa Ian Rumbo
dous avais de 31.000 euros cada un pola obra da urbanización da Avenida de Vilaboa, pois discrepamos do que di de que haxa que facerlle a devolución da garantía. A garantía depositas un 5% cando unha empresa opta un contrato para garantizar que o vai facer ben e para que se lle poida retirar no caso de que non faga ben do que depositou e que non se lle devolva hasta que o faga ben. Pois esa é a garantía que o señor Riobó firma que se devolva. Cando, aquí a compañeira Beatriz Pérez leva meses avisando de que os semáforos de Vilaboa non funcionan. Pero que, a parte das reiteradas reclamacións do BNG de que os semáforos de Vilaboa non funcionan, o señor Liñares o outro día reconocía que tiñamos razón, que por fin o foron mirar, e que non funcionan. Por tanto, se os semáforos non funcionan, formaban parte desa obra, non se pode concluir que a obra está rematada con un bo resultado, senón que hai que paralizar a devolución da garantía, decirlle que arregle os semáforos, que os poña en bo estado, e iniciar un novo plazo de garantía. Ollo, como calquera faría co seu coche no taller, para que se me entenda. Mire, queremos dar forma a este rogo de recurso de reposición, porque é o que di, ao final de todo, a resolución de que cabe recurso de reposición. Pois queremos deixar presente por este rogo que presentamos recurso de reposición con petición de suspensión do acto, é dicir, que se suspenda a devolución a esta empresa deses cartos, posto que trátase dun caso de nulidade de pleno dereito, é dicir, os actos de nulo de pleno dereito, vou ler un pouco a lei para que non quede isto así no aire, son nulos, entre outros moitos, os actos expresos ou presuntos contrarios ao ordenamento xurídico polos que se adquiren facultades ou dereitos cando se careza dos requisitos esenciais para a súa adquisición. Para nós encaixa perfectamente en isto devolverlle os cartos a unha empresa que non cumpriu. Por tanto, procede nulo de pleno dereito e, por tanto, procede a suspensión do acto. Por tanto, queda presentado o recurso de reposición do BNG con petición de suspensión e, por favor, non lle devolvan, procedan vostedes a notificarlles que teñen que cumplir as súas obligacións e iniciar un novo plazo de garantía. Por tanto, por favor, non devolvan eses 60.000 euros. A segunda cuestión que queremos trasladar ten as súas similitudes con esta anterior, pero tamén cas súas particularidades. Resolución 1114, polo que se acorda devolver a empresa Jardín Celas por medio do escrito número tal, que solicitou a cancelación da garantía definitiva por importe de 3.000 euros, constituída para responder do contrato de renovación de patios do CEIP Isaac Díaz Pardo. Ben, tamén queremos que se interprete como un recurso de reposición este rogo, posto que tamén concorren eses motivos de nulidade de pleno dereito que ademais dan dereito a suspensión, dan paso á suspensión. O primeiro motivo é que a empresa Jardín Celas non existe, o sea que non sei a quen lle van devolver. Non vai a ser que teñan grabado na aplicación informática un número de conta, transfiran e a saber a onde van parar. Por tanto, a empresa Jardín Celas non existe. Na inscripción do 23 do 12 de 2004 inscríbese no registro mercantil a disolución da sociedade. Motivo, outras causas. Se non o sabían, agora xa o saben. Vale, están advertidos. Búsquenos, xa verán como atopan. Ese é o primeiro dos motivos polo que non hai que proceder á devolución destes cartos. O segundo motivo é que o Concello de Culleredo foi condenado a pagar en forma de responsabilidade solidaria a un traballador ao que non lle pagaba a empresa durante 4 meses en 2024, mentras que o Concello pagaba a empresa polo traballo feito. Procede, depois, non devolver e incautar esta devolución para proceder a compensar as débedas que esa empresa ten co Concello de Culleredo. É dicir, non vamos devolverlle uns cartos por unha cuestión cando temos que pagarlle a un traballador o que debería ter pagado a empresa. E temos que facerlle a conta na man para que se entenda. Ben? É dicir, dous motivos polos que queda presentado un recurso de reposición con solicitud de suspensión da devolución acordada a Jardín Celas
pola resolución 1114. E outra é a resolución 1115, polo que tamén, o 26 de agosto, a empresa Jardincelas solicitaba que a cancelación da garantía definitiva por importe de 5.500 euros constituída para responder ao contrato traballos de desbroce e limpeza de cunetas e das marxes de vías de utilidade de titularidade municipal. Pois o mesmo que o anterior. É dicir, por un lado, a empresa Jardincelas non existe, está inscrito no registro mercantil a disolución da sociedade en decembro, e por outro lado, pois o feito de que esta empresa pois non pagou un trabador, por iso condenaron ao Concello de Culleredo. Entonces, eu recomendaríalles que 5.000 máis 3.000 son uns 8.000 e pico euros, que non lles devolveran Jardincelas, que lle fagan a conta na man, que inicien o procedimento que teñan que iniciar para facer esa compensación, porque, ao fin e ao cabo, tamén está mirando por vostedes, porque, como lle dixemos outras veces, o BNG fará o posible porque esas deudas as paguen vostedes. Entonces, así, de alguna forma, pagarían menos. Miren como ve o BNG tamén polos seus intereses. Moitas grazas. Estas son as preguntas e rogos que tiña este voceiro. Moitas gracias. Concelleira, non sei se... Me gustaría decir, señor Chouciño, non sei se vostede está interpoñendo un recurso, se está facendo un rogo, non me quedou claro, porque vostede dixo que facía un rogo, despois que interpoñía un recurso. En calquera caso, quería decirlle que non me consta se vostede esta é a forma. Eu lle pido que en tempo e forma interpoña, por favor, os recursos que estime correspondentes, que nos analizarémolos e, se ten razón, ya daremos. De todas formas, decir que con respecto á garantía, a devolución da garantía a Ian Rumbo, ou a empresa correspondente, en este caso Ian Rumbo, decir que se devolven as garantías informadas favorablemente polos técnicos municipais e que a eso o que nos atemos á hora de devolvelas. Non é por unha cuestión de que o queiramos facer de unha forma ou de outra, senón que sempre nos atemos ao que nos informan os técnicos municipais e, polo tanto, procederase a devolución desa garantía. E con respecto á empresa Jardincelas e a retención que vostede propón, non me consta que non exista esta empresa, sino que creo que está en outra fase do procedimento que pode ser en disolución, en unha fase de concurso de acreedores. Hai un administrador concursal que está en este momento levando a cabo os activos e os pasivos desta sociedade e non sei o que temos que aternos. Estes contratos en concreto ao que vostede se refería, nós non podemos proceder a esta retención destas cantidades sin máis. Esos casos de retención de cantidades son supostos tasados pola lei e, en caso de que queiramos reclamar esas cantidades que vostede di, que teríamos esa responsabilidade solidaria cos traballadores en algún caso concreto, esas cantidades teríamos que reclamalas na masa, non porque nos poidamos sin que haxa ningunha prelación de créditos, non podemos reter estas cantidades e por eso as temos que abonar. Gracias. Se me permite aclarar como un rogo e admite o debate, señora Marta Iglesias, o primeiro aclararlle que explicamos, creo que bastante exhaustivamente, que utilizábamos o espacio para este rogo para presentar o recurso de reposición. Mire, cando estudian as oposicións, unha das primeiras cousas que se estudian é os actos administrativos, a clasificación de actos administrativos. Hai actos administrativos verbais, como este, que ademais vai quedar recollido en acta, por tanto, eu entendo que queda presentado o recurso de reposición do que lle falamos. O segundo é a respecto de, como non, os informes técnicos. Hai informes técnicos, pero nós estamos convencidos de que os técnicos non son infalibles. Non lle vou volver a falar de infalibilidade do Papa, que o señor Riobón lle gusta, quedou abolida nos anos 90, pero os técnicos tampouco son infalibles. Pois eu non sei se o señor Liñares, cada vez que lle reclamamos porque os semáforos de Bilabó non funcionan, lle traslada ao técnico. Non sabemos. Pero o que si facemos é trasladalo agora. Por tanto, oiga, pois ao mellor o técnico que emitió o informe pois non sabía que os semáforos non funcionaban.
Parece-nos raro, porque constanos que hai xente que o reclama, pero pudera ser o caso. Por tanto, oiga, non pasa nada, o técnico non o tuvo en conta, pois agora que xa o sabe, poderá terlo en conta para a rectificación. Que problema hai? É que parece que isto sea unha situación ao revés. Vostedes que son os membros do goberno deberían ser os primeiros interesados en que non se devolverá que non se debe devolver. Resulta que nos blindamos, é que temos un muro de contención, temos un informe técnico, pero por que o utilizan como un parapeto? Cando debería vostede decir, pois, oiga, pois, moitas gracias por advertilo. Ou non, non dea gracias ningunas, pero decir, pois sí, está ben, pois advirte horas e horas está, non fai falta que nos dea gracias. E por último, oiga, di vostede no caso das, bueno, a nos, insisto, vou volver a decir, metan no navegador e no móvil, jardincelas, non será difícil encontrar o asunto, a advertencia de que esa empresa se inscribiu a súa disolución no registro mercantil con data 3 do 12 de 2024. Motivo de disolución, outras causas. Se está mal, pois tamén non teríamos problema en correxilo, pero, bueno, que non temos por que desconfiar desa información que atopamos. E di que non poden, sen máis, facer esa compensación. Caramba, señora Marta Iglesias, por unha vez vostede sorpréndeme. Porque, mire, vostede que necesita un informe técnico para calquera cousa, porque di que vostede non é técnica, e que non pode pronunciarse en infinitude de cousas, en esta cuestión pronúnciase inmediatamente. Non poden, sen máis, proceder a facer esa compensación. E voulle decir máis. Eso mismo replicoumo cando lle decíamos que había deudas tributarias do centro logístico ou da empresa Ibernos que por aquela operación societaria que se fixo entre Oralar e Ibernos acerca do centro logístico e que dixemos que había que facerlle a conta na man cando se fixo a liquidación, dicía que non era posible. E un ano máis tarde dixo que efectivamente se fixera, que fora posible. Entonces, non replica tan rápido, pidan os informes eses dos que falan sempre, que, quen sabe, ao mellor equivocas, señor Marta Iglesias. E resulta que, efectivamente, si lle podemos incautar os 8.000 euros, é como di o BNG. Nada máis. Moitas grazas. Non sei se quere responder ou... Por alusións, quero decir que se non houbera informes non se estaría pagando todo. Aquí se paga, se devolve con informes. Por lo tanto, isto non é que o diga eu, sino que os técnicos o dixeron antes. Todo está informado. E por eso non é que me pronuncie sin informes. Os informes están aí. E nós o único que queremos é que se cumpla coa legalidade. Non é que eu queira ou non queira. Precisamente, eu sempre pido informes. E aí hai informes para que se poida pagar, para que se poida devolver, como en todo. Solo por rematar, que lle estamos aportando información que supostamente non se coñecía no momento de emitir os informes e no momento de resolver. Por tanto, habendo información nova, pois procede revisarlo. Volvo a insistir no do parapeto, que di, non é que temos un parapeto. Pois vostedes saberán que hai detrás do parapeto, nada máis. Ninguén lle dixo que non o fóramos a facer. Grupo Popular, Gracias, alcalde. Desde el Grupo Popular queremos dar voz a los vecinos y vecinas de Castelo, que nos trasladaron su hartazgo durante nuestra visita a la parroquia. Llevan años reclamando mejoras básicas sin recibir respuesta. Hablamos de problemas cotidianos que afectan directamente a su calidad de vida. Calles sin mantenimiento, caminos abandonados, falta de servicios esenciales, como alcantarillado, saneamiento, etc. Problemas de accesibilidad, espacios públicos deteriorados por parte del Concello. También denuncian que no se aprueban presupuestos desde 2023 y que la supuesta participación ciudadana es solo de cara a la galería. Algunos incluso dicen que preferían pertenecer a Carral, porque allí, al menos, teñen servicios. Por todo esto, rogamos al Gobierno municipal que atienda de forma inmediata estas demandas. También queremos trasladar el malestar de los vecinos de Tarrío. Se sienten abandonados por este Gobierno. Las quejas son claras. Zonas verdes y parques en mal estado, calles sin desbrozar, contenedores inadecuados, falta de limpieza, presencia de ratas y calles como Fontemayor o Riochán
que, si no me equivoco, sigue sin licitar, totalmente con el asfalto deteriorado, pese a promesas nunca cumplidas. Además, hay vecinos esperando licencias urbanísticas desde hace más de 3 años, una situación que demuestra la lentitud y desorganización administrativa de este Gobierno. También reclaman algo tan básico como presencia institucional, sentirse escuchados, informados y atendidos. Desde el Partido Popular seguiremos exigiendo soluciones reales con hechos y no solo con palabras. Muchas gracias. Pues gracias, respetamos las opiniones de todos los vecinos que acuden a sus reuniones y tomamos nota de las quejas, aunque lógicamente en toda su esencia no las compartimos al 100%, pero sí que analizaremos cada uno de esos puntos. ¿Alguna cuestión más? ¿Sí? Son muchas las quejas que nos llegan por el servicio de recogida de basuras, pero hoy quería darle voz a una en particular, que nos llega desde una vivienda en lugar Monte das Arcas, número 120, al lado de la Organización de los Olivos. Una familia que lleva más de 20 años enviando escritos al Concello, repito, más de 20 años enviando escritos al Concello, para poder tener una carretera asfaltada por la que llegar a su vivienda, algún punto de luz en los alrededores y un servicio de recogida de basura a una distancia razonable. En 20 años de lucha han conseguido únicamente un mísero punto de luz para las viviendas que allí están. La normativa técnica estatal Miteco, por ejemplo, nos habla de una distancia óptima, el no sobrepasar los 100 metros de distancia desde una vivienda al punto de recogida de basura más cercano. Para esta familia, el ejercicio de tirar la basura pasa por forrar el maletero de su coche con plásticos para no estropearlo, cargar con cuidado las bolsas de basura y recorrer los 900 metros en su coche hasta el contenedor más cercano, que es el que está en la entrada de la organización Los Olivos. En este último recibo de recogida de basuras han pagado más de 100 euros. ¿Cómo es posible que se le esté cobrando ese importe a una familia a la cual no se le está dando servicio ninguno? Por favor, hagan el favor de solucionar este problema a los vecinos. Monte das Arcas, número 120. Hay varias viviendas allí a las que se le está cobrando un servicio sin dárselo. Continúo. Me gustaría hacer una pregunta. Me gustaría saber si tenemos una fecha para la apertura del Centro de Interpretación, Oficina de Turismo, Casa de los Peones Camineros de Aciadama, que aparenta estar acabada ya. Recordemos que es una obra que empezó hace 3 años y medio y se preveía tener lista para el 2022. Se nos volvía a anunciar su apertura para el 2024 junto a la contratación de un técnico para darle servicio. Estamos en el 2025 y ya ha empezado el verano. ¿Tendremos este año el servicio operativo? Si quiere contestar o algo. Sí. Aislando Perfecto. toda la fachada y ya estamos en condiciones. Muy bien. Continuando con este mismo tema, esta vez es un ruego. Repasados el temario que publican como puntos de interés turístico a visitar en Culleredo, en prensa, redes sociales, en folletos, en publicaciones, vemos que publicitan el paseo marítimo. Paseo que se encuentra en un estado lamentable, defenestrado, sin mantenimiento y con un jardín botánico que parece salido de la isla de Jurassic Park. Cualquier día nos aparece por allí el tiranosaurio Rex. Anuncian o rego das esteiras. Eso sí, practicable únicamente 2 meses al año y con unas buenas botas. Perfecto para ver cómo se destroza en pocos años la restauración de una senda etnográfica única por falta de un mínimo mantenimiento. Promocionan la Torre de Celas, cerrada a cal y canto. No les da el más mínimo rubor anunciarla como uno de nuestros tesoros a visitar. Eso sí, llévense traje de escalada, un EPI, linternas, un buen casco y un buen seguro. No sé que les caiga la mitad de la torre encima. Los molinos de Aciadama, cerrados, destrozados. Paseo del Trave y Fonte da Balsa, el Monte Salo, por anunciar que no sea. Mi ruego, señor Riobó, sería retirar temporalmente todos estos elementos de la promoción turística de Culleredo mientras no se recuperan, para así evitar que el posible turista se sienta engañado, y tendría motivos para sentirse así, y sustituirlos por elementos de interés que se encuentren en buen estado de conservación. Por mencionar algunos, pues la fuente de la rotonda de Vilaboa o incluso el nuevo supermercado del Burgo. Gracias. Continúo. En esta misma línea, otro ruego, otro punto de interés turístico en Culleredo es la ermita de San Cosme.
Esta es una de las joyas que tenemos en Culleredo. Fue construida en el siglo XII sobre las ruinas de un poblado castrense. Se encontraron 2 salas votivas dedicadas a la diosa Navia, en lo que fue uno de los primeros asentamientos, por no decir el primero, de nuestro municipio. Sobre la muralla del poblado hay un cruceiro, que hace un par de años fue vandalizado con pintura, al igual que ya lo están, desde incluso hace mucho más tiempo, todos los elementos que acompañan este conjunto, el palco y las zonas de recreo. Además, los bloques que impedían el acceso a los coches a la explanada fueron retirados, entiendo que en algún momento para alguna tarea de limpieza, pero actualmente vuelven a entrar los coches a la explanada, con todo lo que ello supone. Basura por todas partes, algún que otro vertedero clandestino y restos de la celebración de San Juan de gente sin civismo alguno, y todo un entorno descuidado y sin mantenimiento. Este ruego es para que se limpie de pintura al cruceiro, ya que se trata de un elemento cargado de simbología, se adecente el entorno en general y se le impida de inmediato el acceso a los vehículos a la explanada. Muchas gracias. Muchas gracias por sus ruegos. Siguiente. Muchas gracias, señor alcalde. Es una pregunta porque los vecinos que están en la calle de Pablo Picasso, a la Bajante, siguen teniendo lo que es la filtración de fecales. Usted se comprometió el verano pasado a dar una solución. Estamos en un nuevo verano y sigue habiendo fecales por la acera. No sé si tienen algún proyecto o alguna solución para darles ya a los vecinos, porque eso es después de un año que sigan sin arreglo. Creo que ahora que finalizaron las obras ya de rotonda, etcétera, que había que hacer una especie de sumidero en la avenida de Almeiras para poder llegar a la cota, ahora hay que hacer esa fase ya hasta Pablo Picasso, sí. Sí. Era lo que faltaba. No sé, yo creo que es inminente ya, ¿no? Sí. El pasado mes, empiezo, ¿no? El pasado mes de mayo, y con motivo de la convocatoria de una manifestación vecinal en protesta por el abandono de aguas mansas, el alcalde de Culleredo acusó públicamente de un delito a un edil del Partido Popular de suplantar la identidad de un concejal del Gobierno municipal para forzar una manifestación de vecinos. Esta acusación fue difundida en varios medios de comunicación y, lejos de ser un error puntual, fue una acusación grave, medida y utilizada con la única intención de desacreditar a este grupo municipal y a los propios vecinos que legítimamente alzaban la voz. La realidad es que los propios vecinos desmintieron al alcalde, confirmando públicamente que ni hubo suplantación, ni engaño, ni manipulación por parte de nadie. Lo que sí hubo fue indignación ciudadana real, organizada por los propios afectados y con presencia respetuosa y transparente del Partido Popular. El comportamiento del alcalde no solo fue ofensivo, sino absolutamente incompatible con el cargo que ostenta, lanzar acusaciones falsas y sin base con el objetivo de encubrir la protesta ciudadana y de tapar su falta de gestión es un ejercicio de cinismo político inaceptable. Desde el Partido Popular desmentimos inmediatamente los hechos en medios y redes, denunciando lo que realmente fue una maniobra desesperada para criminalizar a la oposición y criminalizar a los vecinos, porque al alcalde le molesta que se le diga la verdad en la calle. Por todo lo anterior, le solicitamos que el alcalde rectifique públicamente sus acusaciones falsas contra el concejal del Partido Popular y reconozca el error cometido o que interpretó mal las palabras de los vecinos que pudieron trasladarle las demandas que ellos querían que quedasen claras, que en adelante se abstenga de realizar declaraciones públicas con acusaciones personales sin pruebas documentadas, especialmente cuando puedan dañar la reputación de miembros de esta corporación o de vecinos del municipio, que el Gobierno local asuma con humildad la crítica vecinal y deje de utilizar el enfrentamiento partidista para desacreditar la legítima protesta ciudadana, reconociendo que el malestar de los vecinos responde a problemas reales que deben abordarse con soluciones y no con cortinas de humo, y que en adelante las intervenciones públicas del Concello y del Gobierno local se basen en la verdad y el respeto, porque gobernar no es insultar ni manipular, sino dar soluciones, y en Culleredo lo que faltan son soluciones. ¿Alguna cuestión más? Sí. No sé si va a aceptar el ruego. Ese tema está más que contrastado y, lógicamente, pues estamos pendientes de un dictamen para corroborar lo que se dijo por mi parte, que no es ni mucho menos en la base que usted manifiesta. Mire, los vecinos han hablado claramente, han hablado con su concejal de obras y han aclarado todo el tema. Entonces, lo que usted tendría que hacer es pedir disculpas y ya está. No,
usted mismo. Mire, el Concello de Culleredo ha perdido este año la subvención autonómica destinada al mantenimiento del Centro de Información a las Mujeres, no por falta de interés de otras administraciones ni por escasez de fondos, sino por la negligencia del propio Gobierno municipal que no presentó en plazo la cuenta general del 2023, incumpliendo un requisito legal básico para optar a estas ayudas. Este hecho, inadmisible en cualquier administración pública seria, no solo retrata el nivel de caos interno y desorganización de este Gobierno, sino que tiene consecuencias directas en la vida de muchas mujeres que acuden al CIM buscando orientación, protección y acompañamiento. Estamos ante una dejación de funciones reiterada y temeraria. No es la primera vez que advertimos sobre el retraso injustificable en la tramitación de la cuenta general. Ya lo denunciamos en este salón de plenos, ya lo denunciamos en los medios y ahora sufrimos sus consecuencias. La pena es que no es solo el retraso en la cuenta general, es que a día de hoy estamos también sin la liquidación del presupuesto del año pasado, seguimos sin publicar los contratos menores, o sea, estamos incumpliendo todos los requisitos que se nos exige y aquí no pasa nada. Mientras el alcalde y su equipo reparten culpas, lo cierto es que están poniendo en riesgo servicios esenciales por pura incompetencia. Lo ocurrido con la subvención del CIM no es un error, es el resultado directo de una forma de gobernar desordenada, arrogante y sin control. Por lo anterior, exigimos al Gobierno local que explique públicamente por qué no se presentó en plazo la cuenta general del 2023, elabore un informe oficial y accesible en el que se detallen las causas concretas de esta dejación, así como las consecuencias económicas y sociales de haber perdido esta subvención. Implemente de inmediato un sistema real y eficaz de control interno que permita asegurar el cumplimiento estricto de todas las obligaciones administrativas y legales del Concello, especialmente las que condicionan la obtención de financiación externa. Estamos incumpliendo lo que decía antes, todo lo que ya describí. Garantice de manera firme que el CIM mantendrá su funcionamiento y calidad y que será el propio Concello quien asuma con fondos propios el coste completo del servicio para evitar recortes, pérdida de personal o debilitamiento de la atención prestada. Y presenta ante este Pleno un calendario actualizado de los principales hitos y obligaciones contables, presupuestarias y fiscales del Concello hasta final de año y se comprometa a informar mensualmente sobre su cumplimiento. Simplemente decirle que el funcionamiento del CIM creo que no se ha visto. Si quiere, sí. Solo puntualizar. El CIM no va a sufrir ningún tipo de problema porque se asume desde el Ayuntamiento se lleva asumiendo. De hecho, el Centro de Información de la Mujer en Culleredo es anterior a que la Xunta creara los CIMs. Por tanto, funcionaba, funciona y seguirá funcionando. Segundo, ante esta resolución de la Xunta, que cuando nos la trasladan ya tenían la cuenta general presentada, cosa que también nos parece, aunque hablamos de que no hay problemas entre administraciones, parece sí que en algún momento lo hay. Después de 16 años o 20 años que se llevan solicitando, es el primer año que se deniega, cuando en todas las ocasiones se pedía la información o la documentación complementaria posterior y nunca hubo ningún problema. Se ha hecho un recurso presentado el 19 de este mes, en donde se alega, porque hay un artículo en el Real Decreto, leo textualmente, 193 de 2011, la sección segunda, artículo 4.2, que dice: excepcionalmente puede autorizar la exención, la Xunta en este caso, en los supuestos en que la no concesión de la subvención pudiera afectar al normal desenvolvimiento de los servicios públicos esenciales. El CIM es un servicio público esencial, por lo tanto, nuestro recurso está fundamentado en eso, para ver si la Xunta recapacita y nos autoriza. Por tanto, no es una subvención que demos por perdida, no es la primera vez que ha pasado esto. Si sabéis cómo funciona la subvención de la Xunta saca en el trimestre que le da la gana. Sí. No, a ver, Izaskun, en trimestres diferentes. Puede salir en enero la subvención, puede salir en marzo, puede salir en julio o en septiembre. Por tanto, vincular documentación en unas fechas con otras... Vamos a ordenar el debate, por favor. A usted no la interrumpieron en ningún momento. Vamos a ser respetuosos. Porque después dicen que los irrespetuosos somos nosotros. Y, hombre, pues sobren con el ejemplo, ya que ustedes son tan perfectos. No voy a entrar en ese debate, Izaskun. Lo que está claro es que había unos requisitos, todos los años se piden los mismos, y en este año, en esta ocasión, justamente, se ha denegado. Y se ha denegado, repito, teniendo la cuenta general presentada el 14 de mayo. Fuera, sí, anteriormente se les envió el boletín, y lo sé porque soy yo la que registro la documentación, con la ayuda de los técnicos. Vale, cuando emitió la Xunta la resolución, ya estaba presentada la cuenta general. Bien, por tanto, amparándonos en este decreto, creo que el artículo es claro y creo que todos consideramos que el CIM es un servicio público esencial, deberían de
como mínimo, valorar el conceder la ayuda. Repito, de todas las maneras, seguirá funcionando el CIN perfectamente como hasta ahora, en Culleredo. Me alegro de que el CIN siga funcionando correctamente y que tenga, lo que es una pena es que tenga que asumir con fondos propios el Concello los 50.000 euros de haberse perdido esta subvención por no tener presentada la cuenta general a tiempo, porque era la cuenta general del 2023, recordamos, nada más. Y por último, el último ruego es que se adopte de forma urgente las medidas necesarias para garantizar una adecuada planificación del curso escolar 2025-2026 en el Conservatorio Municipal de Culleredo. Tuvimos una reunión hace 2 semanas y nos trasladaron varias preocupaciones concretas y reiteradas. El estado del edificio, el centro presenta deficiencias graves de mantenimiento con goteras y zonas deterioradas que pueden afectar a la seguridad del alumnado. Es imprescindible actuar cuanto antes para garantizar unas condiciones seguras y dignas. Después, la gestión de las subvenciones a las AMPAs. Las familias siguen sin información clara sobre la convocatoria municipal de las ayudas, de cuándo se va a resolver o dar el dinero. El proceso último nos trasladaron que fue confuso y excesivamente burocrático, lo que desincentiva la participación de quienes dedican su tiempo a colaborar desde asociaciones de madres y padres. Y las listas de sustitución, también nos comentaban, de profesorado están a punto de caducar y existe riesgo de que, como en cursos anteriores, no haya personal disponible para cubrir las bajas. Esto ya ha provocado interrupciones graves en la continuidad de las clases en años pasados. Por todo ello, rogamos que se realice una revisión urgente de las instalaciones del conservatorio y se ejecute un plan de mantenimiento inmediato antes del inicio del curso. Que se informe al AMPA sobre el estado en el que se encuentra la aportación que estaba pendiente, facilitando también un procedimiento más claro y accesible, y que se asegure la actualización y disponibilidad de las listas de sustitución, garantizando que el próximo curso no haya interrupciones de las clases por falta de profesorado. No, en relación a las listas, simplemente aclarar que es un ruego que también ha hecho el BNG en numerosas ocasiones, está iniciada. Ya el IPR están en marcha, caducan, si no recuerdo mal, en diciembre de este año, y en ese mes estaremos en condiciones de tener lista renovada. En cuanto al mantenimiento del edificio, ya está el informe realizado para hacer en este verano las obras. Bien, se levanta la sesión.